Boas noites. A Policía Nacional detivo en Lugo a un home de 36 anos que supostamente tentou estrangular a súa exparella. Así o denunciou a muller cando chamou ao 092 para pedir axuda. Segundo a muller, na noite de onte, o home agarrouna con forza polo pescozo coa intención de estrangulala dentro dun coche onde a retivo contra a súa vontade na rúa Rafael de Vega. A muller engadiu que se viu na obriga de tirar do freo de man do coche para saltar del en marcha e fuxir. A policía local foi ao lugar e axudou a vítima, unha muller de 35 anos que se atopaba nun evidente estado de ansiedade e nerviosismo. Logo, en colaboración coa Policía Nacional, montaron un dispositivo de búsqueda para deter o agresor. Levaron a muller ao hospital e logo á comisaría para presentar unha denuncia. Horas despois detiveron o suposto agresor. Os primeiros indicios apuntan a que é un novo caso de violencia de xénero porque o maltrato viría de tempo atrás e empeoraría cando a muller tentou cortar a relación. Mentres os axentes siguen investigando, o home enfróntase aos delitos de agresión sexual, ameazas graves e detención ilegal. No día de onte reanudouse a vista oral contra Antonio Fernández, o hosteleiro de Chantada acusado de disparar a súa parella na cabeza na hamburguesería que rexentaban no ano 2014. O acusado mantivo en todo momento que non lembraba nada dese día e que levaba 3 días consumindo cocaína cando se produciron os feitos. A Fiscalía e a acusación particular fixeron referencia ás declaracións nas que os forenses alegaron que non quedou probado que o acusado actuara baixo os efectos das drogas e apuntaron que actuou movido polos celos. O Ministerio Fiscal mantén a súa petición de 17 anos de cárcere pro acusado. Cambiamos de terzo para falarlles da actualidade municipal do Concello de Lugo porque ven de retirarlle a adxudicación de varias casetas do pulpo ao empresario de Meira, Javier Irimia, por impago. Irimia, arredor de quen xa xurdiu a polémica. O ano pasado non pagou en prazo para poder instalarse este ano. Hoxe os populares criticaron moi duramente o proceso de adxudicación das casetas do polvo. O caso é que a alcaldesa de Lugo leva 2 sanfroilanes organizados e 2 sanfroilanes ca mesma polémica. Ca mesma polémica e, ademais, estáse cumplindo punto por punto todo o que anunciamos e todo o que advertimos dende o Partido Popular no relativo ás casetas do pulpo. Punto por punto se sigue danando a imaxe da nosa cidade por culpa da mala adxudicación e do fracaso que foi a adxudicación das casetas do Sanfroilán, das casetas do pulpo na nosa cidade. Unha adxudicación que só favorecía a especulación e unha adxudicación que xa advertíamos desde o primeiro momento que iba a salir mal. Dende o Partido Popular reclamaremos unha serie de cambios nos vindeiros plegos de condicións, cambios como que se ligue o caldeiro á caseta, porque entendemos que iso é importante para a calidade do servicio, cambios como penalizar o incumprimento das ofertas para, de algún xeito, evitar que se especule cas ofertas que se presentan, e cambios como exixir experiencia en hostelería, algo que creemos que é fundamental e algo que é moi importante. E, ademais, que queda demostrado despois de non haber cumprido cos pagos e despois de ter que rescindir a adxudicación a algún empresario. Queda demostrado que acreditar esta experiencia é importante e proba dela é que os adxudicatarios que realmente tiñan experiencia neste sector e que realmente tiñan empresas vinculadas á hostelería son os únicos que cumpliron en tempo e forma cos pagos e co servicio de forma adecuada. Por eso, dende o Partido Popular, pediremos, e pedimos xa esta mañá, a convocatoria urxente da Comisión de Festas para poder, para que o Goberno Municipal nos dé as explicacións oportunas sobre o que pasou nesta adxudicación e, ademais, sobre que pasos ten pensado dar para solucionar este problema que entendemos que, ademais, para solucionarlo pasa por levar a cabo unha serie de cambios nestes plegos de condicións. Ademais, en caso de que non se convoque esta Comisión de Festas nos próximos días, dende o Partido Popular, no vindeiro plano, pediremos a comparecencia da Concelleira de Cultura, porque entendemos que hai que dar unha solución a este problema e entendemos que o Goberno Municipal debe dar a cara dunha vez por todas. E, ademais, esta alcaldesa debe ser consciente tamén dunha vez por todas do lugar que ocupa neste Concello, nesta corporación. É un grupo minoritario, non ten a maioría suficiente como para poder gobernar con solvencia nin de forma unilateral. Por tanto, ten que ser consciente do punto que ocupa
e dende o Partido Popular exixiremos que se tomen medidas ao respecto. Cada vez está máis só este equipo de goberno e cada vez fai por estar cada vez máis só, valga a redundancia. Dende o consistorio, a edil de Cultura e Turismo Carmen Basadre explicou que non é a primeira vez que ocorre algo así. Tamén dixo que a resolución se levará á Xunta de Goberno local de mañá para sacar de novo ao concurso eses caldeiros e esas casetas do polvo. Pois non é a primeira vez que quedan desertas casetas. Este ano nese pliego se fixeron ben os deberes porque tiñamos de prazo hasta o 30 de abril para que ingresaran os diñeiros. Se lles notificou, non había por que notificarse, pero si se fixo a notificación tamén en tempo e forma, pois hai dous que pagaron e hai outras dúas casetas que non pagaron. Ben, pois agora sacarem ben a resolución á Xunta de Goberno de mañá, de mércores, e a continuación volveremos a sacar esas dúas casetas e eses dos caldeiros a concurso. A 17ª edición dos Premios Muralla de Lugo de Debuxo e Redacción xa ten gañadores. O fallo deuse a coñecer onte e as gañadoras demostraron nos seus traballos a súa destreza na pintura e tamén a súa capacidade escritora. Este debuxo de Laura Villalatas, do Instituto Eusebio da Guarda da Coruña, e a redacción de María Armada Fontenla, do Centro Castrelo de Miño de Ourense, foron os traballos gañadores nos Premios Muralla de Lugo que van pola súa 17ª edición. O xurado tivo difícil para elixir entre os 2.240 debuxos e 337 redaccións presentadas a este premio organizado por El Progreso en colaboración con outras institucións. De feito, tiveron que deliberar durante preto de 2 horas. Muy contentos porque es la 17ª edición de los premios y bueno, una cosa que empezó siendo muy pequeña, pues la verdad que ahora son de las 4 provincias de Galicia, pues tienen su participación y muy contentos por la participación, por la cantidad de dibujos y porque todas las provincias de Galicia estén representadas, conociendo nuestra muralla, sabiendo la historia de nuestra muralla y eso siempre pues é satisfactorio. Que despois de 17 edicións a índice de participación sigue sendo tremendo, co cual pon en valor pois estes premios. Por outro lado, pois felicitar, como sempre, o Grupo O Progreso por seguir potenciando pois non só a cidade e o noso patrimonio, como en este caso pois, o buque insignia da cidade de Muralla de Lugo, sino inculcando tamén, unindo o noso patrimonio histórico aos valores que nunca podemos obviar nin deixar de lado, como son a solidaridade, como o respecto ao medio ambiente. É unha forma, creo que, de dar a conocer a muralla e conocer o Lugo, e é verdade que hai moitos traballos e vos, non? Tanto en dibuixo como en redacción. A verdade que é difícil elegir un dibuixo e ainda é o mellor máis difícil elegir unha redacción, pero bueno, creo que entre todos buscamos o mellor de cada caso e nada, recalco, felicitar ao Progreso por esta 17ª edición destes premios que, como digo, pues eu creo que o único que fan é dar a conocer Lugo no resto de Galicia e incluso fora de Galicia. Moi difícil, tanto dos dibuixos como das redaccións, deronnos moitos traballos, había para escoller, a mí pareceume francamente difícil, a pesar de estar acostumada a facer estas cousas. Pero bueno, felicito a todos os participantes por a calidade tanto dos dibuixos como das redaccións. Destacar a altísima participación, ¿no? Que para 17 edicións que se leva esta convocatoria, pues sempre chama a atención que se siga mantendo a elevada participación tanto no concurso de dibuixo como no de redacción. E despois a calidade dos traballos que nos pon cada ano cada vez máis complicado tomar unha decisión sobre a quen darlle o premio final, non? Nesta edición participaron 56 colexios das 4 provincias galegas. Nos traballos de grupo gañaron os centros lucenses de Salesianos Divina Pastora na categoría de redacción e os franciscanos na categoría de debuxo. A exposición cos debuxos presentados pode visitarse no Pazo de Feiras ata o día 12. Isto foi todo polo de agora, pero voltamos nuns minutos con toda a información deportiva, así que non se a perdan. Boas noites. A Gran Muralla,
unha das sete maravillas. Tanta muralla, e resulta que rematastes 13 séculos despois que a nosa. Menos lobos, que aquí non pintades nada. Poida que en colores non veñamos pintando dende hai séculos, pero sen dúbida, de pintura sabemos un chisquiño. O si que vos tomades as cousas con calma, máis de 2000 anos, mi madriña. Os xogadores do Club Deportivo Lugo creen que non mereceron a derrota contra o Tenerife, pero xa pasaron páxina e só pensan no vindeiro rival, o Murcia. Fue un partido que yo creo que merecimos más, que no merecimos la derrota y que bueno, que el equipo compitió bien y bueno, es un partido que tenemos que olvidar, que hacemos autocrítica nosotros de ese partido y ya estamos trabajando esta semana para una final que tenemos el domingo. Sí que es verdad que venimos de una dinámica un poco mala, pero bueno, como te digo, que nosotros hacemos autocrítica, hacemos borrón y cuenta nueva cada partido, tanto sea positivo como negativo, y nosotros nunca hemos dejado de mirar para arriba ni de creer. O sea, nosotros los jugadores transmitimos en el campo que queremos agotar todas las posibilidades para estar ahí arriba y todo empieza por ganar este domingo. Es importante para nosotros y para la afición que jugamos en casa y como te digo, que es una final más y tenemos que hacer todo posible para sacar los 3 puntos. La liga es muy larga y vienen partidos mejores, otros peores y bueno, nos ha tocado pasar por unos partidos en los que pues, o nos ha faltado un poco de suerte o no hemos estado todo bien que hemos querido, pero bueno, como ya te digo, nosotros miramos ya hacia el partido de UCAM Murcia y estamos trabajando para hacer un resultado, para sacar un resultado positivo. Trabajar en defensa esta semana, todo lo que se pueda trabajar para mejorar día a día y que nos beneficie a todos, pues es positivo. Pues ese punto de suerte o mala suerte que a veces podemos tener. Unas veces nosotros hemos tenido suerte, hemos metido goles que probablemente en otros partidos nos hayan faltado ese pelín de suerte. Y como dices tú, pues el otro día nos meten, yo creo, el segundo gol es una pizca de suerte y bueno, ellos tienen suerte, consiguen los 3 puntos y no hay nada más que decir. A ver que el partido del domingo si tenemos nosotros más suerte, aquí jugando con nuestra afición, que bueno, que yo creo que nos apoyarán y nos animarán hasta el final, que eso es un plus para nosotros, y conseguir los 3 puntos. Isto foi todo pola nosa parte, pero poden seguir informados a través do xornal El Progreso e do portal do grupo El Progreso galiciae.com. Que teñan moi boa noite, deica mañá. Gran Muralla, unha das sete maravillas. Tanta muralla, e resulta que rematastes 13 séculos despois que a nosa. Menos lobos, que aquí non pintades nada. Poida que en colores non veñamos pintando dende hai séculos, pero sen dúbida, de pintura sabemos un chisquiño. Iso sí, a vosa é máis longa. A muralla, digo.